¿Qué pláticas son estas que tenéis entre vosotros mientras camináis estando tristes? ¿Eres tú el único en Jerusalén que no sabe las cosas que han acontecido en estos días? ¿Qué cosas? Concernientes a Jesús Nazareno, que fue profeta poderoso en obra y en palabra ante Dios y todo el pueblo. Y cómo le entregaron los sacerdotes y los gobernantes a sentencia de muerte y le crucificaron. Mas nosotros esperábamos que Él era el que iba a redimirnos. Y además de todo esto, hoy es el tercer día desde que aconteció. Aunque también nos han asombrado unas mujeres de entre nosotros, las que fueron temprano al sepulcro. Y como no hallaron su cuerpo, vinieron diciendo que también habían visto visión de ángeles, quienes le dijeron que Él vive. Y fueron algunos al sepulcro y hallaron así como las mujeres habían dicho, pero a Él no le vieron. Oh vosotros, lentos para creer lo que los profetas han dicho. ¿No era necesario que el Cristo padeciera y que entrara en su gloria? Quédate, porque se hace tarde y el día ya ha declinado. Nuestro Padre, damos gracias por tus bendiciones. Amén. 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 ¿No ardía nuestro corazón en nosotros mientras nos hablaba en el camino y cuando nos abría las Escrituras? Debemos regresar a Jerusalén ahora mismo. Boas tardes, noites, días, dependendo de cando vos unades a participar nesta Eucaristía. Seguimos recluídos nas nosas casas, pero eso non é un obstáculo para que non nos sintamos vinculados uns cos outros. Bo domingo a todos. Sentídevos acollidos e parte desta Eucaristía no terceiro domingo de Pascua. Este domingo debemos de lembrar que o Señor faise presente constantemente. Somos moitos os que necesitamos a súa axuda. Son tantos e tantos os desanimados que desandan camiños que foron de ilusión. Hai tantos camiñantes en esperanza. O importante é velo. O importante é que non o deixemos pasar de longo. Sente connosco á mesa e pártanos o pan. Poñémonos de pé, por favor, e abandonados na providencia divina, preparámonos para celebrar, chamados por Xesús, esta mesa fraterna onde Él se fai presente. Tú eres la luz que brilló en las tinieblas, abrió mis ojos, pude ver. Mi corazón adora tu hermosura, esperanza de vida eres tú. Vine a adorarte, vine a postrarme, vine a decir que eres mío.
decir que eres mi Dios. Solo tú eres grande, solo tú eres digno, eres asombroso para mí. No nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amén. Que a gracia, a paz, a misericordia e o amor de Deus, o noso Pai, sexa con todos vós. Pois, antes de celebrar a Eucaristía, neste terceiro domingo de Pascua, en que Cristo se une ao noso camiño, sexa o que sexa, e Cristo non se asusta dos nosos sentimentos, non se asusta das nosas situacións. Cantas veces oímos: non podes sentir eso, non podes sentirte así, non podes pensar eso. Cristo asume en que punto do camiño estamos e se o acollemos como compañeiro, aí se une e aí sucederá a transformación. Por eso pedimos perdón por as veces en que non soupemos entender a situación do camiño de outros ou os sentimentos de outros e quixemos impor, quixemos tratar de impor ou de dibuixar a realidade do noso gusto. Porque somos necios e parvos para comprender e creer en ti. Señor, ten piedade de nós. Porque os nosos ollos non son capaces de recoñecerte. Cristo, ten piedade de nós. Porque o noso corazón é insensible ás túas palabras. Señor, ten piedade de nós. Que o Señor teña piedade e misericordia de todos nós, que perdoe os nosos pecados e nos leve á vida eterna. Amén. Cantamos o himno a Cristo resucitado. Cantamos o himno da gloria. Gloria, gloria a Dios en el cielo y en la tierra a los hombres paz. Gloria a Deus no ceo e paz ao seu povo na terra. Noso Señor Deus, Rei do ceo, Deus Pai Todopoderoso, louvámoste, bendicímoste, adorámoste, glorificámoste e damosche gracias pola túa inmensa gloria. Señor, Fillo único Xesucristo, Señor Deus, Año de Deus, Fillo do Pai, ti que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Ti que quita o pecado do mundo, escoita a nosa oración. Ti que estás á dereita do Pai, ten piedade de nós, porque ti é o único santo, ti o único Señor, ti o único Altísimo Xesucristo, co Espírito Santo, na gloria de Deus Pai. Amén. Oremos. Que o teu povo, Señor, exulte sempre ao verse renovado e remozado no Espírito, e que a ledicia de ter recobrado a adopción de fillos afiance a súa esperanza de resucitar gloriosamente. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo vive e reina e é Deus por sempre eternamente. Amén. Primeira lectura. Lectura do libro dos Feitos dos Apóstolos. O día de Pentecostés, Pedro, de pé cos 11, levantou a voz e díxolles: Xudeus e todos os que habitades en Xerusalén, entendede ben e escoitade as miñas palabras. Israelitas, escoitade, fálamos de Xesús de Nazaret, home acreditado por Deus ante vós, por milagres, maravillas e sinais que Deus fixo por el entre vós, como vós mesmos sabedes. A este, entregado conforme ao plan establecido e á previsión de Deus,
Matástelo crucificando por man de impíos. Pero Deus resucitouno, librando das dores da morte, pois non era posible que ficase baixo o seu dominio. Xa David di del: Eu vía de cote o Señor diante miña, xa que está á miña dereita, para que eu non vacile. Por iso alegrouse o meu corazón e aledouse a miña lingua, e mesmo a miña carne acougará esperanzada, porque non abandonará a miña alma no sitio dos mortos, nin permitirás que o teu santo vexa a corrupción. Déchesme a coñecer camiños de vida, encherásme de gozo coa túa presencia. Irmáns, permitide que vos diga claramente que o patriarca David morreu e enterrárono e o seu sepulcro aínda está hoxe entre nós. Pero, como ele era profeta e sabía que Deus lle asegurara o xuramento que un descendente do seu sangue había sentar no seu trono, en visión profética falou da resurrección do Mesías, que nin quedou abandonado entre os mortos, nin a súa carne viu a corrupción. A este Xesús resucitou no Deus, cousa da que todos nós somos testemunhas. E agora, engrandecido pola dereita de Deus e recibido do Pai o prometido Espírito Santo, espallouno, que é o que vos vedes e sentides. Palabra do Señor. Enseñarás el sendero de la vida, me saciarás de gozo en tu presencia, mi alegría perpetua a tu derecha, mi alegría perpetua a tu derecha. Enseñarás el sendero de la vida, me saciarás de gozo en tu presencia, mi alegría perpetua a tu derecha, mi alegría perpetua a tu derecha. Protégeme, Dios mío, que me refugio en ti. Yo digo al Señor, tú eres mi bien. El Señor es el lote de mi heredad y mi copa. Mi suerte está en su mano. Me enseñarás el sendero de la vida. Me saciarás de gozo en tu presencia. Mi alegría perpetua a tu derecha, mi alegría perpetua a tu derecha. Bendeciré al Señor que me aconseja, hasta de noche me instruye internamente. Tengo siempre presente al Señor, con Él a mi derecha no vacilaré. Me enseñarás el sendero de la vida, me saciarás de gozo en tu presencia, mi alegría perpetua a tu derecha, mi alegría perpetua a tu derecha. Lectura de la primera carta del apóstol San Pedro. Queridos hermanos, si llamáis Padre al que juzga a cada uno, según sus obras, sin parcialidad, tomad en serio vuestro proceder en esta vida. Ya sabéis con qué os rescataron de ese proceder inútil recibido de vuestros padres, no con bienes efímeros, con oro o plata, sino a precio de la sangre de Cristo, el Cordero sin defecto ni mancha, previsto antes de la creación del mundo y manifestado al final de los tiempos por nuestro bien. Por Cristo vosotros creéis en Dios, que lo resucitó y le dio gloria, y así habéis puesto en Dios vuestra fe y vuestra esperanza. Palabra de Dios.
o Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Lucas. Naquel día, o primeiro da semana, dous dos discípulos ían de camiño de Maús, unha aldea que está a uns 10 kilómetros de Xerusalén. Ían falando de canto pasara, e resulta que mentres parolaban e discutían, Xesús en persoa achegouse e camiñaba canda eles. Pero os seus ollos estaban incapacitados para o recoñeceren. Entón preguntoulles: de que ides falando polo camiño? Eles pararon cun semblante moi tristeiro, e Cleofás, un deles, respondeulle: sei que este o único forasteiro en Xerusalén que non sabe nada do que pasou ali estes días. El preguntou: de que logo? Eles contestaron: do asunto de Xesús o Nazareno, que foi un profeta poderoso en obras e palabras, ante Deus e ante o pobo todo. De como os nosos sumos sacerdotes e demais xefes o condenaron a morte e o crucificaron. Nós esperábamos que el fose quen liberase a Israel, pero xa van alá 3 días desde que pasaron estas cousas. Claro que algunhas mulleres das nosas deronnos un susto, porque foron ao rescalo día ao sepulcro, e ao non atoparen o corpo volveron falando dunha visión de anxos que lles aseguraron que el vive. E algúns dos nosos alá foron ao sepulcro, atopando todo como as mulleres dixeran, pero a el non o viron. Entón díxolles: que parvos e lentos sodes para crer todo o que anunciaron os profetas. E logo, non cumpría que o Cristo padecese todo isto antes de entrar na súa gloria? E comezando por Moisés e todos os profetas, foilles interpretando o que as Escrituras falaban del. Ao entrar en a aldea onde ían, fixo como a quen quería seguir para diante. Pero eles porfiáronlle dicindo: queda connosco, porque se fai tarde e a noite botas enriba. Quedou con eles, e mentres estaban na mesa, colleu o pan, bendiciuno, e partiuno e deullelo. Entón abríronselle os ollos e recoñecérono, pero el desapareceu. E dixeron: non ardía o noso corazón cando nos falaba polo camiño, interpretándonos as Escrituras? E levantándose axiña, volveron a Xerusalén. Alí atoparon os 11 reunidos cos seus acompañantes, que dicían: é certo, o Señor resucitou e apareceuselle a Simón. Eles tamén contaron o que lles pasara polo camiño, e como o recoñeceran no partir o pan. Palabra do Señor. Come por aquí. Non ardía o noso corazón cando nos falaba no camiño? Non pagaron por vós cousas perecedeiras, ouro ou prata, senón que foste rescatados ao prezo do sangue de Cristo Xesús. E os salmodinos, eso era na segunda lectura, nos salmodinos as amosarme camiños de vida. Ben, a nosa vida é un camiño, a nosa vida é un percorrido con distintos momentos. E se pomos os ollos na historia, na vida, no que pasa ao noso redor, no que pasa na nosa propia historia, podemos decatarnos de que moitas veces estamos decepcionados, que moitas veces estamos defraudados, que moitas veces estamos abatidos, non? E tamén podemos ver, camiñando o noso pé, por veces, ao noso carón, pois xente que vai asoballada, abatida, decepcionada. E esta é unha historia real e un sentimento real, non? Que era o que lle pasaba aos discípulos de Maús. Iban
pois que a espiga mallada. Iban decepcionados. Bueno, xa non queda máis que facer, xa nos volvemos para o noso pueblo, aquelo parecía que iba moi, aquelo parecía que, bueno, que iba a ser unha maravilla, e nada. E de que podemos estar decepcionados? Pois mirade, de moitas cousas. Decepcionados de nós mesmos, da nosa propia historia. Eu esperaba, pois, chegar, eu esperaba ser, eu esperaba ter, eu esperaba... Decepcionados da nosa familia, é dicir, pois eu pensaba que eu houvese querido uns pais máis perfectos, uns irmãos máis perfectos, uns fillos máis perfectos, ou que houvesen feito, ou que houvesen dito. Decepcionados da nosa parroquia, da nosa igrexa. Pois tú mira, ahora que isto, pois tú mira aquelo, e aquí hai decepcionados para todos os colores. Quer dizer, hai decepcionados por unha banda, e do que uns están decepcionados, outros están encantados, e do que algúns están encantados, outros están decepcionados, non? É dicir, e o mesmo pasa na sociedade, na vida política, na vida pública, non? É dicir, se uns están decepcionados daquel partido porque fixo, porque dixo, outros están encantadísimos deso mesmo, non? Pero cada un temos a nosa experiencia, o noso camiño e a nosa situación. E reconocer isto, pois non hai ningún problema. É dicir, e Cristo se pon, como se puxo a camiñar ca aqueles discípulos, a camiñar con eles. E preguntoulle, pero de que ides facendo? De que ides falando? E dixeronlle, pero eres o único en Israel? É dicir, eres o único que non sabes o problema que teño? Eres o único que non sabes o da miña familia? Eres o único que non sabes o da miña parroquia, o do meu obispo, o meu cura? Eres o único que non sabe Eres o único que non sabe o que pasa no meu barrio, ou no que pasa no meu pobo, o que pasa no meu edificio? E Xesús pregúntanos, pero de que? De que falades? Entón empezamos a narrar as nosas expectativas, nos esperábamos. E aquí e Xesús Xesús non se alarma, Xesús dice, bueno, pois a ver, contade, cal era? E Xesús o único que lle pon son as expectativas certas. Pero non sabíades que iso tiña que pasar. Non sabíades que a cruz iba a estar no camiño cara á gloria. Non sabíades que a historia da humanidade non é lineal, ascendente nin perfecta. Non sabíades que a gloria, a resurrección, a vida, se conquista a través do sacrificio, do esforzo da cruz e de momentos duros. Non o sabíades, non me lo deixen. E aí cada un de nós podemos, cas nosas feridas, cas nosas fragilidades, cas fragilidades dos que nos rodean, empezar a facer un camiño de reconducción, non? De decir. E Xesús non forza, Xesús non obriga, Xesús non quere imporse, sigue pa diante, e iso que se fai de noite. E eles din, quédate, Señor, que se fai de noite, porque ninguén camiñaba por camiños de noite, non había farolas, non había... É dicir, era moi temeroso camiñar de noite. É perigoso. Entonces, séntanse e comparten a mesa. Compartir o destino, compartir a mesa. E Xesús partelles o pan. E ali, naquel partir o pan, naquel corpo roto, naquel signo da fraternidade que seguro repetiron moitas veces os seus discípulos e viron moitas veces os seus discípulos, aquel partir o pan, reconocen. E Xesús sentase á mesa que aqueles homes que non eran perfectos, que eran uns decepcionados, que eran uns fracasados, que eran uns que se volvían e que se abandonaron o proxecto do seu reino. Que a única esperanza que tiñan era de un triunfo humano, como nós tantas veces, un triunfo humano, de éxito humano, de gloria humana. E ali Xesús se senta con eles en mesa, porque a Eucaristía non é un premio para perfectos, a Eucaristía é un alimento para peregrinos e xente que vai manchada do camiño. E aí descubren a Xesús,
Pero foi un proceso. E inmediatamente se poñen de pé e san a Xerusalén. Pero non era de noite. Pero xa non hai medo, porque as nosas esperanzas están noutro sitio. Porque a alegría de comunicar que Xesús se fixo presente supera o medo. E só cando nós facemos ese percorrido desde a nosa decepción, desde o noso pecado, desde o pecado dos demais, desde a mediocridade, desde as nosas expectativas frustradas, e facemos ese camiño, é cando auténticamente somos testemunhas. Non porque colguemos máis carteles ou menos carteles, non porque... Non. É a vida, é o frenesí da vida, é a fouteza, é a forza dese encontro. Porque pasamos con Cristo por a decepción, o fracaso, a cruz. E agora, sentados con Él no banquete, sabemos que Él está vivo e está aquí. Pero ese proceso leva consigo varios pasos. Un é estar en camiño, non asentarse. Estar en camiño como esteas, pero estar en camiño. Segundo, deixarse acompañar por outros. É dicir, sabendo que ao mellor os outros non son perfectos, son un camiñante como a ti. Eles non sabían que era Xesús. Escoitar. E aquí ven, non escoitarme a min mesmo, non seguir oindo as miñas voces, ni lamendo as miñas chagas, nin as miñas feridas, senón escoitar. Que di este? Que di este? Que di o outro? Este proceso de escoita da palabra, de escoita na oración, de escoita nos demais, de escoita no que acontece. E logo, invitar, entra na miña casa. E aí tamén é un proceso de invitar a Cristo a que entre. Quédate conmigo, Señor. Quédate conmigo. Estate aquí. Participar na Eucaristía, sí, participar na Eucaristía. Vivir cos irmãos a mesa da presencia do Señor. E por último, así, e só así, seremos testemunhas daquel reino, daquel gozo. Porque non fomos rescatados da nosa vida pasada, do noso pecado, a prezo de outras cousas máis que do sangue daquel que se entregou na cruz. E así podemos cantar co salmo: amosarme, Señor, sendeiros, camiños, vieiros de vida que me leven a onde a ti e onde os irmãos. Que así sexa. Credes en Deus Pai Todopoderoso, Creador do ceo e máis da terra? Credes en Xesucristo, o seu único Fillo, que encarnou no seo da Virxe María facéndose home, que por nós morreu, resucitou e está á direita do Pai? Credes no Espírito Santo, na Santa Igrexa Católica, na comunión dos santos, no perdón dos pecados, na resurrección da carne e na vida do mundo futuro? Esta é a nosa fe, esta é a fe de toda a Igrexa, que nos gloriamos de profesar en Cristo noso Señor. Amén. No día en que escoitamos este Evanxeo de que Cristo se pon a camiñar cos seus discípulos, oremos tamén presentándolle as nosas feridas, as feridas do noso mundo, e digamos: queda connosco, Señor. Polo Papa, os bispos e toda a Iglesia, para que co seu traballo e dedicación leven a todos a palabra de resurrección que Xesucristo nos trouxo. Queda connosco, Señor. Por aqueles que se afastaron de Deus e da súa Iglesia, para que, descubrindo o amor que Cristo lles ten, cheguen un día a formar parte do seu corpo místico. Queda connosco, Señor. Por tantos homes e mulleres que camiñan desanimados e sen esperanza, para que poidan recuperar o sentido da vida e atopen que acompañe o seu camiño e poidan avanzar con ilusión. Queda connosco, Señor. Polas familias cristiás, para que ante os problemas e conflitos que xurdan atopen a Cristo como compañeiro das súas dificultades e deixense aconsellar pola súa palabra viva. Queda connosco, Señor. Para que os que sofren as consecuencias económicas desta pandemia, para que atopen en Cristo resucitado a súa fortaleza e no estado e no amor dos demais a axuda que precisan. Queda connosco, Señor.
por todos os enfermos de COVID-19, por todos os profesionais que os coidan e os atenden en hospitais, centros de saúde, fogares ou residencias, polos investigadores e autoridades sanitarias. Queda connosco, Señor. Escoita, Señor, os desexos do noso corazón. Énchenos de gozo na túa presencia. Por Xesucristo, noso Señor. Seguimos orando para que este sacrificio que meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai omnipotente. Señor, recibe os dons da tua Igrexa en festa, ti que na Pascua lle deche o motivo de tan grande gozo, concédelle tamén alcanzar o seu froito na alegría eterna. Por Cristo noso Señor. Que o Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno e é de xustiza, é o noso deber e salvación darche gracias. Sempre e en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno. Pero máis que nunca neste tempo en que Cristo foi inmolado como noso sacrificio pascual. Por el, os fillos da luz nacen a vida eterna e ábrense os crentes as portas do reino do ceo. A nosa morte foi redimida na súa morte e na súa resurrección resucitou a nosa vida. Por iso, cheo de gozo pascual, o mundo enteiro reborda de alegría e tamén os coros celestiais cantan sen cesar o himno da túa gloria. Santo, santo é o Señor, Deus do universo e do amor. Enche o ceo e a terra coa tua gloria. Bendito que ven no nome do Señor, Hosana. Enche o ceo e a terra coa tua gloria. Enche o ceo e a terra coa tua gloria. Señor noso Pai, ti és verdadeiramente santo, e con razón che canta louvanzas a creación enteira, por mediación do teu Fillo, noso Señor Xesucristo, e coa forza do Espírito Santo, enches de vida e santificas todo o universo. Ti non deixas de arrecadar para ti un pobo que dun cabo ao outro do mundo presente no teu honor unha ofrenda pura. Por iso, pedímosche humildemente
que te dignes santificar coa forza do teu Espírito estas ofrendas que che consagramos. Fai que se convirtan no corpo e no sangue do teu Fillo, noso Señor Xesucristo, que nos mandou celebrar estes misterios. El, na noite en que foi entregado, colleu o pan e, dándoche gracias, rezou a bendición. Partiuno e déullelo aos seus discípulos, mentres dicía: Tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea, tomou o cáliz e, dándoche gracias, rezou a bendición, e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Este é o sacramento da nosa fé, anunciamos a tua morte, proclamamos a tua resurrección. Ven, Señor Jesús. Por iso, Señor, celebramos o memorial da paixón salvadora do teu Fillo, da súa resurrección gloriosa e da súa ascensión ao ceo, e agardamos tamén o seu advenimento glorioso. Por iso, ofrecémosche en acción de gracias este sacrificio de vida e santidade. Volve os teus ollos para esta ofrenda, para a ofrenda da tua Igrexa, e recoñece a víctima que coa súa inmolación nos reconciliou contigo. Alimentanos co corpo e co sangue do teu Fillo e danos a plenitude do seu Espírito Santo, para que formemos en Cristo un só corpo e un só Espírito. Que o mesmo Espírito Santo faga de nós para sempre un sacrificio agradable a ti, para que poidamos conseguir a herdanza eterna, xunto cos teus escolleitos, coa Virxe María, a Santa Nai de Deus, cos santos apóstolos e cos mártires gloriosos, e con todos os santos. Pola súa intercesión confiamos a cadar sempre a túa axuda. Que esta víctima pola que fomos reconciliados contigo lle trae a todo o mundo a paz e a salvación. Afirma na fe e no amor a túa Igrexa mentres peregrina pola terra. O teu servidor, o noso Papa, Francisco, o noso Bispo, Leonardo, e a todo o Colexio Episcopal, os sacerdotes e diáconos e a todo o pobo que o teu Fillo redimiu, atende con amor as súplicas desta familia que hoxe acolliches na túa presenza. Apiádate tamén dos fillos que tes dispersos polo mundo adiante. Axúntaos a todos contigo. Pai misericordioso, acórdate dos nosos irmãos defuntos, de todos os defuntos que morreron ao longo de toda esta pandemia, tanto de COVID como de outras enfermidades ou de outras causas, que non puderon ser acompañados nin facer o duelo a súa familia. E de todos aqueles que deixaron este mundo amparados na túa bondade. Acólleos con bondade no teu reino, onde tamén nós esperamos disfrutar con eles para sempre da túa eterna gloria. Polo noso Señor Xesucristo, por quen lle concedes ao mundo todos os bens. Por el, con el, en el, a ti Deus Pai omnipotente, na unidade do Santo Espírito, honor e gloria a ti para sempre. Amén, amén, amén.
somos fillos de Deus, atrevémonos a dicir: Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome, veña o teu reino, e fágase a túa vontade, aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males, e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos en... Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: deixo vola miña paz, dou vola miña paz. Non mires os nosos pecados, senón a fe da tua Igrexa. Dígnate darlle a paz e máis a unión de acordo coa tua vontade. Pedímoscho a ti que vives e reinas por sempre eternamente. Amén. Que a paz do Señor sexa convosco. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, danos a paz. Este é Xesucristo, o año de Deus, que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra túa abonda para me salvar. Jesús, aquí presente en forma real, te pido un poco más de fe y de humildad, y así poder ser digno de compartir contigo el milagro más grande de amor. Milagro de amor tan infinito, en que tú, mi Dios, te has hecho tan pequeño y tan humilde para entrar en mí. Milagro de amor tan infinito, en que tú, mi Dios, te olvidas de tu gloria y de tu majestad por mí. Gracias, Señor, por esta comunión. Para nós a Eucaristía é o sacrificio de Cristo, festa de irmáns, banquete de fraternidade, presencia do Señor na Eucaristía, vencello de unidade. Pero por esta situación de pandemia non podemos participar auténticamente de todos estes dons. Por iso, unímonos espiritualmente con Cristo, o vivo, vivinte e vivificador, e con nosos irmáns estean onde estean. Señor Xesús, eu creo que cando nos convocas para o banquete da Eucaristía, ti faste presente nos irmáns. Fálasnos na túa palabra, acóllesnos no sacerdote, e daste a cada un de nós presente e vivo no pan da Eucaristía. Hoxe que non podo unirme coa túa Igrexa no templo, nin recibirte presente na Eucaristía, pídoche que veñas a miña espiritualmente e enchas da túa presenza a miña vida. Hoxe que non podo reunirme coa miña comunidade e que non podo ver e tocar os meus irmáns, pídoche, Xesús, que pola comunión dos santos poida sentir a forza da súa fe alentando a miña, e que sexas ti cada día o alento para construir o teu reino de xustiza, de paz e de amor. Oremos.
Mira, Señor, con bondade o teu povo, e xa que quixeche renovalo con estes sacramentos de vida eterna, concédelle tamén a resurrección gloriosa, por Xesucristo noso Señor. Que o Señor sexa convosco. Que vos bendiga Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo. Somos familia, pero somos familia convosco, porque os que recibimos o bautismo somos unha única familia que Deus conduce. Seguimos este domingo, día do Señor, pechados nas nosas casas e non podemos ir ao templo. Non podemos xuntarnos como tantos domingos e santar cos nosos, nin quedar cos amigos. Non podemos dar un paseo pola naturaleza, nin outras actividades. Pero podedes facer do voso fogar o que é o primeiro templo, acendendo unha candea á hora de xantar, para agradecer a comida, ter unha oración común polos que queremos, vestíndonos para comer de domingo, chamando a algunha persoa que fai tempo que non chamamos ou está soa. Seguide construindo o reino. Agora imos rezar todos xuntos un responso polos 22.000 falecidos e que María, a Mai, os acolla. Podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe. Dijiste que la muerte no es el final del camino, que aunque morimos no somos carne de un ciego destino. Tuyos somos, nuestro destino es vivir siendo felices contigo, sin padecer ni morir. Sin padecer ni morir. Cuando la pena nos alcanza por un hermano perdido, cuando el adiós dolorido busca en la fe su esperanza, en tu palabra confiamos, con la certeza que tú ya le has devuelto a la vida, ya le has llevado a la luz, ya le has devuelto a la vida y ya le has llevado a la luz, ya le has devuelto a la vida, ya le has llevado la luz. Ya